no tiene ninguna expresión de olvido. Mi amor es mi castigo, necesitar tu abrigo mientras te escondes en un rincón. Muñeco de nieve en un iceberg, te mataría solo para ver si tú sientes algo. Acción ni reacción. Yo tengo la culpa de mi frustración, pero me duele mucho. No me puedo escapar. Hombre de hielo apuntalado en un rostro de soldado que no tiene ninguna expresión de olvido. Mi amor es mi castigo, necesitar tu abrigo mientras te escondes en un rincón donde tú quieres llorar. Sueño que no ha pasado nada. El fuego que derrite el hielo debe controlar su intensidad. De comenzar esta gala, muy buenas noches a todos, señoras y señores, autoridades, amigos. Bienvenidos a esta 14ª edición dos premios El Progreso o Deporte Lucense. Foi un placer comenzar ca voz de Alba Mesa, unha lucense que leva prácticamente toda a vida enriba dos escenarios. Alba acaba de lanzar o seu primeiro single, Hombre de Hielo. Seguiremos desfrutando ao longo desta gala do seu talento e da fermosa voz de Alba ao longo desta noite, onde imos ter sorpresas, moitas emocións e, sobre todo, recoñecementos aos nosos deportistas. A nivel de Galicia, poderíamos decir que agora mesmo Lugo é toda unha referencia deportiva. Este ano 2018, sen dúbida, está sendo un ano especial para todos os deportistas en ámbitos colectivos. O Brogán, o Ensino, o MB, o Burela de Fútbol Sala, o Clube Deportivo Lugo, equipos situados na elite a nivel nacional en moitas disciplinas deportivas. E tamén no plano individual, o deporte lucense goza dunha gran saúde, acadando éxitos moi reseñables, mesmo a nivel mundial, un ano, desde logo, inesquecible. Un ano de celebración tamén para El Progreso, que cumple 110 anos de vida, 11 décadas contando o lateso diario da cidade de Lugo e de toda a súa provincia. A través desta gala, queremos que o de hoxe sexa un día de festa, un día de recoñecemento, de valorar o esforzo que hai detrás de cada triunfo, pero tamén de cada fracaso, de cada tentativa, de ter moi presente o custo de caer e volver a intentalo con máis gañas, con máis forza ata poder conseguilo.
valores que se aprenden no deporte e que construen mellores persoas e tamén fan que o mundo sexa un pouquiño mellor. Premiamos hoxe os deportistas máis destacados en 30 categorías diferentes e ademais imos ter un premio especial. Veremos quen se leva este ano o galardón o deportista lucense do ano 2018, un premio que o ano pasado recolleu neste mesmo escenario o boxeador campeón de España, Alberto Piñeiro. Comezamos con recoñecementos nas primeiras categorías, ímolo facer por orde alfabética, así que para comezar a entrega de premios solicito a presenza no escenario do meu colega Luis Ruiz, xefe de deportes del Progreso. Imos coa primeira categoría, a máis rápida, falamos do atletismo. Nesta modalidade, o premiado é Adrián Ben. A súa presenza no Europeo de Berlín avala un gran futuro. O vivairense non ten rival nos 1500 e cumpre un ano para soñar con medallas nos campeonatos de España sub-23 absoluto. Un atleta de gran proxección, o que todos desexamos ver xa cunha medalla olímpica. Outro aplauso. Continuamos en automobilismo, o gañador este ano é Adrián Díaz. O seu talento volante está ao alcance de moi poucos pilotos, sendo un dos máis prometedores da provincia. Este ano Adrián tentará demostrar o seu talento e a súa pericia volante. Ese aplauso forte de novo para Adrián. Do automobilismo pasamos ao baloncesto. Lugo sempre foi unha cidade de baloncesto. En este ano, o gañador, ou mellor dito, gañadora nesta modalidade é Rocío Varela. Rocío é o corazón do ensino, capitana dun equipo que volve á máxima categoría e que conseguiu colocar a Copa Galicia nas súas vitrinas. A ala pivote do conxunto amosa en cada partido o que representa para este clube. Grazas, Luis, tamén por acompañarnos nesta primeira quenda. Continuamos. Para facer entrega dos seguintes premios, pedimos agora a presencia no escenario de Alfonso Villares, o alcalde de Cervo, por favor. En balomán, deporte ben querido en toda a provincia, tamén temos un premiado. Trátase de Javier Villares. Exadestrador e xogador do Galipizze Viveiro, levou o equipo a conseguir o mellor posto da súa historia na primeira autonómica. Javier representa o balonmán en sí mesmo e é un pilar fundamental no equipo. E imos pechar este primeiro bloque de premios coa modalidade de boxeo. Neste caso, o gañador é Wilker Faña. Wilker segue dando pasos de xigante sobre o cuadrilátero. Os seus puños teñen xa un campeonato galego que a ben seguro lle vai quedar pequeno nos próximos anos. Parabéns, Wilker. Grazas, Alfonso, tamén. Bueno, rematamos a primeira quenda. Imos tomar un pequeno respiro para desfrutar doutra actuación neste escenario. Van ver en acción de seguido a unhas rapazas de aquí, de Lugo. Bailan hip-hop, seguro que moitos a o queñecen. E fano tamén que son campeoas de España. As rapazas de Stardance levan o nome da cidade polos máis importantes certames nacionais desta disciplina. Fanse chamar as Five Feathers, algo así como as plumas de lume ou de fogo. Así que damos un aplauso forte.
Quinte. She say, Meek, you know my boyfriend, what's his name? Yeah, I know him, mm-hmm. He a lame. Don't you ever bring that boy up again. Distance between us. Hit me on the floor. I be up late night talking like a smooth operator. Losing all control. I need that boom boom right now, hey. Got me in the open like a drop top Chevy in a Gucci low. But I'm trying to put you in that red. So girl, don't get concerned. Oh yeah, oh yeah. Chicken, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Y'all come closer to me. So much distance between us. I turn the side piece to a nine piece. Oh, hey. She thought blind, shouldn't even matter, she might. I told her, baby, f*** it up one time. Baby, f*** it up one time. Turn the side piece to a nine piece. She thought blind, shouldn't even matter, she might. I told her, baby, f*** it up one time. Baby, f*** it up one time. First I was afraid, I was petrified. But I grew strong. Ese aplauso fuerte, por favor. As Five Feathers, dicíamos o adestrador que a máis maior ten 12 anos, case nada. Bueno, imos continuar. Seguimos con estes premios El Progreso ao Deporte Lucense, nos que a participación dos lectores foi altísima. Nesta semana recolléronse máis de 13.000 votos, algo que pon en valor a interacción dos lectores coas actividades que organiza o xornal El Progreso, promotor deste evento. Unha exitosa participación que se mantén ao longo destes anos nun evento que conta en patrocinio do Concello de Lugo, da Deputación Provincial de Lugo, Endesa, Banco Sabadell, El Corte Inglés e Gadis. Como xa lles dicen, 30 categorías as que se recoñecen esta noite, ademais de conceder o galardón máis importante, o Premio Deportista Lucense do Ano, o que nesta 14ª edición optaban 7 números 1. Despois desvelaremos o seu nome. Continuamos co seguinte bloque. Para entregar os premios, pido a presencia no escenario de Manuel Otero, xefe do Servicio Provincial dos Deportes da Xunta Lugo. Iniciamos este segundo bloque coa modalidade de caza. E aquí, o gañador é Artemio Formoso. Artemio é un home habituado a gañar campeonatos de caza de diferentes modalidades. Sen dúbida, un referente para os seus compañeiros e un dos grandes nomes desta disciplina. Continuamos coa modalidade de ciclismo, onde a gañadora este ano é Irene Parga. A pesar da súa corta idade, Irene ten unha habilidade innata sobre a bicicleta. A corredora do Clube Ciclista Milagrosa xa sabe o que gañar trofeos e grandes premios na súa categoría. Parabéns, Irene. Moitas gracias, Manuel, tamén por acompañarnos. Seguimos con máis premios. Neste caso vai nos entregar Miguel Fernández, concelleiro de Deportes de Lugo. Grazas, Miguel. Imos con modalidade de esgrima, onde a premiada neste 2018 é Yolanda Rodríguez. Imos co fútbol, onde este ano
prémiase o olfacto goleador dunha dianteira de moitos pero que moitos quilates. O premio é para Candela Vázquez. Sobre os campos da Mariña de Asturias, estáse a forzar esta xogadora que ten un gran futuro por diante. Ribadeo foi a cidade onde Candela deu as primeiras patadas ao balón e hoxe é unha das mellores xogadoras na súa categoría. E despois do fútbol, imos con seu irmán pequeno, no fútbol sala. Neste ano, o premiado nesta categoría é Renato. Canteirán do mellor equipo de fútbol sala da provincia, mariñano de adopción, gañou o cariño da súa terra e admiración dos adestradores. Renato é un xogador de futuro que quere devolver o Burela Fútbol Sala á élite. Parabéns a Renato, moitas grazas tamén Miguel pola túa colaboración. Seguimos con máis premios. Para entregalos reclamamos agora a presenza no escenario de José Tomé, o alcalde de Monforte de Lemos. Imos cun deporte que, sen ser mayoritario, sempre ten tirón popular. Falamos do golf. En este 2018, nesta modalidade, temos que destacar a Yolanda Salgado. Yolanda é unha monfortina que vende gañar o Campeonato de España celebrado en Boiro, donde con 60 impactos na primeira volta deixou sentenciado o título. Yolanda gañou a pulso ser un dos nomes do panorama nacional no mundo do golf. Parabéns a Yolanda. Agora toca defenderse un pouquiño. Na categoría de judo, o premiado este ano é Jaime Cociña. Ouro no campeonato galego e prata no nacional de menos de 42 kilos. Jaime un torbellino sobre o tatami. Ten por diante un futuro prometedor que xa ven refrendado polos metais que conseguiu. Grazas tamén, José, pola túa colaboración. Bueno, temos que ir poquinho máis rápido e ainda non chegamos ao Ecuador da gala. Para continuar coa entrega de premios, rogamos a presenza de Francisco Rivas, do Banco Sabadell. Antes falábamos do judo, agora centrámonos noutra arte marcial. Comezando polo karate, onde o premiado este ano é Alejandro Osorio. Bronce no Campeonato de España Infantil na categoría Kumite, Alejandro é un importante activo do Club Siham de Lugo, o que lle quedan grandes combates por librar. Falamos do judo, falamos do karate, non podemos esquecernos do kung fu. En esta modalidade, o premiado é o equipo cinturón negro infantil do Dixon Lugo. Estas rapazas que se forman no Dixon, un clube referente a nivel nacional, gañaron o campeonato provincial e tamén o galego. Os seus éxitos refrendan un traballo ben feito. Parabéns ao equipo de Son. Moitas gracias tamén, Francisco, por acompañarnos. Seguimos con máis premios. Reclamamos agora a presenza para entregalos de Álvaro Santos, da Deputación Provincial de Lugo. Logo das artes marciais, non podemos pasar por alto un deporte tan tradicional como é a loita. En esta modalidade, a gañadora é Laura Arias.
Laura foi bronce no Campeonato de España Sub-23, é unha loitadora de raza que ten todo o talento e as condicións para chegar a ser unha gran campioa. Deixamos os deportes de defensa, imos agora cos deportes de motor. En motociclismo, o gañador do galardón, Juan Rubio Capón. Amante do enduro extremo, desde hai moitos anos, Juan forzouse no arte das dúas rozas, en paraxes espectaculares e tamén en circuitos exixentes. En Portugal ou en Romanía foron testigos da súa pericia nesta espectacular modalidade. Parabéns, Juans. Moitas grazas tamén, Álvaro, por acompañarnos. Despois deste ritmo vertixinoso, imos facer un pequeniño descanso. Estamos na metade da gala, así que cambiamos de tercio e imos deixar os premios momentaneamente para desfrutar do espectáculo do Circo Chosco. Un aplauso para eles, por favor. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? She's crazy like a fool. What about Daddy Cool?
Por ahí, por ahí. Otro aplauso para ellos, por favor. Luego volverán los compañeros del Circo Chosco para amenizar esta gala. Imos continuamos para hacer entrega de los siguientes galardones. Pedimos la presencia de José Manuel Balseiro, delegado de Asunta en Lugo. Bueno, ímonos mollar un poco. E iso que volveu a chuvia, xa. Imos coa modalidade de natación e aquí este ano, polos méritos que fixo, a premiada é Ana Cernadas. Campioa galega plusmarquista en 200 espalda, integrante da selección galega de natación, unha auténtica referencia na piscina. Ana soña con ser a próxima Mireia Belmonte e vai camiño de poder conseguilo. Imos cunha modalidade deportiva que gaña cada ano máis adeptos, falamos da orientación. E aquí, orientado como a poucos, o premiado é Pablo Fernández. Pablo sabe ben o que subirse o caixón, tanto a nivel galego como nacional, baixo as cores do Club Fluvial. O lucense é unha institución na arte de moverse por terreos descoñecidos. Parabéns a Pablo, grazas tamén a José Manuel por acompañarnos, por participar con nós na entrega de premios. Continuamos, aínda nos quedan moitos deportes, o premio máis importante e tamén o momento máis emotivo desta gala. Para que nos vote agora unha man, solicitamos a presencia de Isabel Rodríguez, subdelegada do Goberno en Lugo. Imos con outro deporte que segue gañando adeptos ano tras ano. Quen non probou aínda iso de xogar un partido de pádel? Pois en Lugo temos a todo un número un. O premiado nesta categoría é Pablo Balín. Pablo comezou xogando tenis, deporte no que tamén destacou, o se percorre o mundo levando a bandeira de Lugo polas máis importantes pistas de pádel. Parabéns a Pablo. Imos agora cun deporte que require astucia, paciencia e, sobre todo, moita intuición. Falamos da pesca. En esa arte suprema hai un rapaz que apunta a fenómeno. Falamos de Alejandro Pérez. A constancia e a tranquilidade son a clave para enfrontarse ás mellores pezas. Alejandro é un home con experiencia nesta arte e sabe ben o que sacar un trofeo da auga. Parabéns, Alejandro. Grazas tamén, Isabel, por acompañarnos, por botarnos unha man. Agora pedimos a presenza no escenario de Gonzalo Corredoira, representando a Gadis, para que nos bote unha man nos seguintes premios. Imos co piragüismo, unha modalidade que tantos triunfos outorga para o olimpismo español, e aquí o gañador nesta ocasión é Bernardo Sánchez. A Bernardo dálle igual competir nun descenso do Miño, do Sil ou no Mundial de Maratón. O resultado sempre o mesmo, podio e medalla no pescozo. Parabéns, Bernardo. Continuamos, imos coa disciplina de probas combinadas, onde este ano premiado é Cristóbal Rodríguez. Pouco queda por decir deste pentaleta vivairense, este ano disputou o Grand Prix de Cali e conseguiu o bronce no campeonato absoluto de esgrima, pero por mor dos seus compromisos deportivos e laborais, Cristóbal non pode vir, recolle o premio a súa nai Rosa. Parabéns a Cristóbal, grazas tamén Gonzalo por acompañarnos. Moitas grazas.
Seguimos con otro relevo en la entrega de premios. Solicitamos la presencia de Darío Campos, presidente de la Diputación de Lugo. Vimos que un deporte que requiere agilidade e, sobre todo, ter moitos reflexos. Falamos dos squash, e aquí hai unha lucense que vai dar moitas, pero que moitas alegrías. Referímonos a Olivia Mon. A pequena dos Mon segue os pasos do seu irmán, unha carreira deportiva que se atopa nos inicios, pero que presenta grandes aspiracións. Olivia foi subcampeoa de España, constatando que pertence a unha familia adicada a este deporte. Voltamos ás artes marciais. Non podemos esquecernos do taekwondo. En este deporte, a premiada neste 2018 é Nuria García. Medalla de bronce no Campeonato de España, seleccionada para representar a selección española, Nuria é unha taekwondista cun presente enorme e cun futuro increíble. Parabéns a Nuria, imos completar este penúltimo bloque e facémolo co tenis. Neste deporte, o premiado este ano é Andrés Pereiro. A súa xuventude non é impedimento para amosar a súa superioridade sobre a pista de tenis. Campeón galego Benxamín barreu o seu rival na final cun contundente 6-0-6-2. Pereiro está chamado a ser un dos grandes do tenis. Parabéns, Andrés. Grazas tamén ao presidente da Diputación por acompañarnos. Bueno, que tal? Como van? Vamos moi rápido, imos ben. Vamos a hacer un pequeno descanso. Comezábamos esta gala coa voz de Alba Mesa e agora que encaramos a recta final desta entrega de premios, imos darlle de novo paso a Alba para que nos deleite un poquinho máis coa súa voz. Damos un aplauso de novo. É un prazer estar para min hoxe aquí, na casa. Teño tamén o prazer de compartir agora con vos o que será o seguinte single que sairá, estoy ainda non se sabe, pero eu solto así porque son moito de facer spoilers, o próximo 6 de novembro, así que é un prazer compartir o meu fantasma. El tiempo pasa y en tus prioridades ya no estoy yo, confiésalo, ya no quieres verme. Dices que estás, pero yo no te veo, eso sin contar cada noche en mis sueños. Fantasma que dice adiós de una manera unilateral, le llamas drama irreal. No te sorprendas si ya no estoy para alguien que nunca me ve de día, solo me busca de noche cuando quiere a alguien que le dé calor. Fantasma y tu equipo de fantasmas, es por mí, por todas ellas. Hoy voy a decirte, no soy un trapo que puedas tirar. Dices que ahora no tienes tiempo para pensar. Qué bien cambias de prioridades. Si te he vuelto a llamar, solo era para despedirme. No quieres más, bueno, ya está. Es así de simple. Fantasma que dice adiós de una manera unilateral, le llamas drama irreal. No te sorprendas si ya no estoy para alguien que nunca
mundo quiere a alguien que le dé calor. Fantasma y tu equipo de fantasmas, es por mí y por todas ellas. Hoy voy a decirte Muchas gracias. Ese aplauso tan merecido para la mesa. Moita sorte en esa carrera, sobre todo con este single que hoy se nos presentó en este escenario. Imos continuar, afrontamos a último tramo de esta Festa do Deporte de Lugo, imos co último bloque de premios. Voy a pedir a Luis Rodríguez, director do Xornal El Progreso, que nos acompañe agora o escenario, para entregar os seguintes premios. Iniciamos esta última quenda polo tenis de mesa. Nesta modalidade, o gañador é Eugenio Alonso. A velocidade e a habilidade que ten Eugenio para xogar o tenis de mesa chama a atención dos seus compañeiros. Xogador do TTM Milagrosa, está feito a vencer en torneos locais e tamén autonómicos. Imos con modalidade de tiro. Nesta edición, a premiada na gala deste ano é Andrea Vidal. A templanza á hora de disparar son as premisas coas que conta Andrea, terceira na Copa Internacional Absoluta de Laser Run e campeón na categoría Junior. Unha promesa do tiro que é tan certeira nos seus disparos como en colgarse medallas. Gracias tamén, Luis, por acompañarnos nesta entrega. Estamos acabando e por iso imos rogar a presencia no escenario da alcaldesa de Lugo, doña Lara Méndez, para entregar os derradeiros premios. Imos co voleibol, neste caso cun referente do voleibol feminino. Falamos de Sara Folgueira. Unha xogadora impresionante que voltou despois da súa andaina en Bélxica para levar os 7 palmas Gran Canaria ao cuarto posto da Liga. Precisamente Sara está xogando nas Canarias, así que recolle o premio no seu nome a súa nai. Imos cun deporte moi especial que require tamén dunha formación diferente. Falamos do xadrez e aquí o premiado este ano é o Clube Recatelo. Un clube que leva moitos anos formando xogadores que destacan a nivel nacional. Este ano o clube quere dedicarlle este premio ao xogador Jesús Varela, falecido recentemente. Parabéns e ánimo, compañeiros e compañeiros do clube. Thank you.
esa lembranza y ese aplauso merecido por el Club Recatelo. Imos coa última modalidade deportiva. Falamos da ximnasia rítmica. En este deporte, o premio recae este ano sobre o equipo cadete do Club Ximnasia Viveiro. A comarca de Viveiro estáse a converter nun dos lugares nos que a ximnasia rítmica está moi presente. As escolas están a formar ximnastas cun gran futuro que están apostando moi forte por este deporte. Imos lle dar outro aplauso nesta foto de familia. Parabéns ao Club Ximnasia Viveiro, grazas tamén á alcaldesa por acompañarnos. Bueno, xa entregamos os premios en 30 modalidades deportivas, case nada, aínda nos quedan dous premios máis, pero antes de chegar a ese momento emotivo de tantas emocións, hemos de disfrutar de novo coa actuación do Circo Chosco. Prepárense. È un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene sarà perché ti amo. Io canto al ritmo veloce tuo respiro, è primavera, sarà perché ti amo.
Que sí, ese aplauso fuerte, pero Circo Chosco, por favor. Bueno, continuamos coa gran noite do deporte lucense que organiza o Xornal El Progreso. Chega un momento importante da noite. Agora toca o recoñecemento a unha traxetoria, a toda unha vida dedicada ao deporte. Hai en Lugo un bon número de persoas que merecen esta distinción, seguramente, pero nesta ocasión, na que os dous equipos principais de baloncesto voltaron ás categorías de élite, o premio ten que ser para un lucense que pertenceu a ambos clubes. Falamos dun xogador diferente, dun tirador excepcional, do primeiro xogador da provincia que foi internacional. O premio dunha vida dedicada ao deporte é para Manel Sánchez. Lo fiché porque era el secretario técnico y porque la junta directiva y el entrenador habíamos decidido pues no solo repescarlo a él, sino repescar a todos los jugadores gallegos que estaban por el mundo, por España, y él era el más interesante. El ascenso, el pilar era él. El juego era alrededor de él. Significa un jugador que fue internacional. El jugador franquicia del club, era la estrella del baloncesto y era pues el que nos aportaba ese plus de calidad que, unido al de otros fichajes de fuera, nos permitió ascender en el año 84. Reunía todos los valores que se le pueden dar a un jugador con carácter. Era muy competitivo, le encantaba trabajar, sentía el compromiso del club y con él mismo él quería ser todos los días mejor. Un auténtico referente, no tema baloncesto a nivel profesional, sí, sí. A temporada esta 83-84, pues ya se fichan a Suso e a Manel. Entonces, bueno, vale, xogadores importantes que viñan de ACB. Non nos marcara naide, hai que ascender. No, ven de xogar, dale. Bueno, xogamos, claro, a medida que iban pasando as xornadas, pois íbamos vendo que, bueno, que a cousa estábamos aí arriba, que estaba ben. El ascenso lo conseguimos entre todos, pero él, con un porcentaje de jugador franquicia, de finalizador, de rompedor, nos daba un plus de calidad muy importante. Eso fue una cosa que salió de nuestro entrañable y queridísimo preparador físico Torrado, que tuvo, además de salir en las páginas de los deportes en España por los resultados, salimos por pasear al ascender, por pasear, darnos una vuelta en burro a la muralla, toda la plantilla, y fue algo espectacular. Pero fue una cosa entrañable y muy bonita. Manel quiere al Breogán. Manel es una persona que le duele cuando pierden. Que volviesen a estar en élite, pues quieras que no, eso es un orgullo. Manel siempre, siempre está contento con los éxitos, ya no solo del Breogán, sino de otros equipos de Lugo. El deporte en la vida de Manel lo es todo. Dejó de hacer otras cosas, como irse a estudiar fuera o cosas que a lo mejor él le hubiese gustado hacer por estar aquí, por jugar. Está claro que también él es una pasión lo que él siente por el baloncesto. Manel lo que aportó al deporte fue pues eso, su genio, su garra, su técnica, su juego. Como entrenador es exigente. Yo lo sufrí porque cuando empezó a entrenar en el Encino, a mí me tenían con un poco para frenarlo, ¿no? Una vez hasta me echó a mí del banquillo por intentar moderarlo. Manel es así, tiene genio. Manel tenía un pronto y además como que nadie le decía nada, ¿no? Y yo se lo decía y se lo sigo diciendo, está claro. Tiene un gran corazón, es una persona con, yo creo, un gran corazón. Fue un gran jugador, muy buen tirador, defendía un poco menos, lo digo porque después, cuando fue entrenador, al ser entrenador se dio cuenta y nos machacaba bastante con el tema de la defensa, y eso me gustaba. Ascendió con Encino y después estuvo varios años con el equipo en varias etapas. Yo creo que es, le repito, es un entrenador que conoce muy bien el baloncesto y es capaz de que la gente lo aprenda, ¿no? Es una persona muy exigente, es trabajador, es honrado y es una buena persona. En algunas cosas, no en entrenos, en cosas profesionales, deixao. Por ejemplo, nunca tuvo
que se ten calquer chavalito de 17 anos que despunte como viño, que é un axente, era un gran profesional. Espero que nesta gala que fai o El Progreso, ¿verdad? Bueno, pues que de unha vez por todas pues, reciba o que eu penso que leva merecido durante moitos, moitos anos. Manel, claro, é el que chegou a la selección e teniendo en cuenta que Lugo es un equipo, es una ciudad de baloncesto, yo creo que es un hombre muy importante, ¿no? Supo llevar ahí muy arriba la ciudad, el nombre de la ciudad. Creo que el baloncesto ha sido en esta ciudad, de acuerdo que es un deporte de grupo y que siempre participa mucha gente, pero siempre hay puntos en los cuales esos deportes tiran para arriba o ayudan muchísimo a subir. Y uno de esos puntos es el trabajo que hizo Manel. Para los críos, el baloncesto se revolucionó con él. Creo que fue un referente muy importante para la gente del deporte que venía detrás y de la canasta, sobre todo en Lugo. Manel Sánchez, premio Unha vida dedicada a este deporte, entrega o premio Blanca de Cora García Montenegro á Xunta Presidencia do Grupo del Progreso. Imos a dar outro aplauso grande, por favor. Manel, achégate a nos, anda. Unhas palabriñas, polo menos. Fixádevos é grande que xa subiu o escenario sen que lle mandara a ninguén. Pero cando falan dun, mellor velo desde arriba, non? Moi ben. Bueno, non sei se queres dicir algo a toda esta xente. Moi ben. Unha pequena chuleta. Bueno, a verdade é que todos os que saen aí son amigos meus. Descoñecía o tema da miña muller, pero bo, que se pode pedir. Non podía poñerme mal. Pero, en fin. Para comenzar, por darlles as boas noites a todos, a todos os presentes, deportistas, amigos, amigas, autoridades. Dende logo, para mí é unha grandísima satisfacción, unha honra, un placer, non sei como chamarlle, que o xornal da miña cidade, da provincia, me lembre, non? Que un recoñecemento deste tipo sente un orgullo especial, un orgullo que teño que dicir tamén compartido así van estas verbas para compartir este agasallo, vou chamar agasallo este recoñecemento, con todos os meus compañeiros que me ajudaron a estar aquí hoxe a recibir ou recibindo este recoñecemento. Sin eles e sin as persoas que me ajudaron a estar aquí, non podería estar hoxe aquí para recoller este premio. Como non podía ser tamén de outro xeito, os meus parabéns a todos os deportistas que saíron aquí a recibir os trofeos, os deportistas que fan máis grande esta cidade e aos deportistas que están nomeados para esta gran final de mellor deportista lucense. Digamos que para min é un orgullo especial porque é un ano especial que nunca vou a esquecer. Non se dá todos os días que nun ano dunha atacada ascendan tres equipos a máxima categoría, neste caso, pois, MB, Ensino e Breogán. Non é doado. A verdade é que hai moita competencia, os equipos, os deportes de equipo gastan moitos cartos para intentar ascender. Estos tres equipos ascenderon e o conseguiron. Parabéns. E o gallá, que teñan todos os éxitos que esperan e que todos esperamos. Creo que MBs comeza tamén este fin de semana o mismo que Ensino, que lles desexo o mellor das sortes, e seguro que comenzarán con un bo triunfo, o mesmo que o sábado a Breogán, que o gallá tamén se estree no seu casilleiro e que poda ser a primeira de moitas victorias. O nivel é grandísimo, é altísimo.
baste pues lembrar que hai aquí pois internacionais, campeóns do mundo, olímpicos, o nivel, por decir algo, por, bueno, por comparación con alguna cousa, un nivel VIP. Non é bo, é o seguinte. A verdade é que son deportistas dunha gran calidade, pero unha gran calidade que non a teñen porque sí, senón que ten por detrás moito traballo, moito sacrificio e moitas horas de adestrar, moitas horas de pasalo ben, moitas horas de pasalo mal, sobre todo. E o mellor, que o mellor non o pensan, o mellor é que son deportistas moi novos, moi xoves, co cual quere decir que o futuro do deporte está, do deporte lucense, está asegurado. Non sei os éxitos, se estarán asegurados, coido que sí, porque son grandísimos deportistas e van a superar todas estas barreiras, todos estes niveis que han alcanzado. Tiven tamén a enorme sorte, a enorme honra de poder vestir a camiseta do equipo da miña cidade, tamén ser adestrador de un equipo femenino da miña cidade, xugar na selección nacional, xugar na selección galega, además de ser aficionado e sufridor, só falta ser que fose cociñeiro, pero en fin. E fun tamén, e menche de orgullo, concelleiro de deportes. Tiven a suerte de estar 4 anos pois, gestionando o deporte en Lugo, e sei moi ben o nivel que tiñamos daquelas e o nivel que hai agora. A verdade é que é insuperável. Insuperável porque xa se había nivel daquelas, agora o nivel é VIP. Lembro, pois, de meu século, eu digo sempre de meu século, porque sou do século XX, cando xugaba. Nomes de Misioné, Xilares, Pedro Cuesta, Tallón, Martínez, María Abel, Alexandra Aguilar, grandísimos deportistas todos ellos. Pero a nivel que hoxe está aquí a loitar por o título de deportista lucense, non ten nada que envidiar. Por todo isto e por todo o que dixen que fun, toda axuda sei que é pouca, que os recursos son limitados. Pero os logros acadados son enormes. Son enormes. O retorno para a cidade desta gran cidade é moitísimo. O que conquiren estos deportistas é grandísimo para a cidade. É grandísimo. De verdade, non podedes darvos conta de cando vas por aí fora e che preguntan onde xogas o tal, eres de Obregón e tal, e dicen, sí, son de Obregón, pero son de Lugo. Lugo, onde? Pois é o momento de facer grande Lugo. Oye, pois Lugo tamén é importante, temos unha muralla romana, etc. É o momento de meter aí un pouquinho de baza para que a xente veña a vernos esta gran cidade. Para rematar, porque, bueno, para non cansar o persoal, que sei que temos presa de para disfrutar os últimos días do San Froilán, os derradeiros días de San Froilán, se me permite unha comparanza que seguro que vostedes coñecen daquela mítica frase, moitos da xente nova, a mellor non a coñece, pero a maioría sí que o coñecen, daquelo que decía, é para comer Lugo, para xantar Lugo, e para comer Lugo, eu diría, en este momento, xa que somos referentes, non son todo a propia Galicia, sino a todo nivel nacional, por os deportistas que conforman o eido deste deporte en Lugo, podríamos decir, e vou quedar moi orgulloso de poder decilo, que é para deporte Lugo. Para deporte Lugo, porque Lugo é unha gran cidade, é unha gran cidade de grandísimos deportistas. Deportistas que fan, e me sinto orgulloso de pertencer a esta cidade, a esta gran cidade, e que fan que cada día sexa un pouquinho mellor. De verdade. Quédese con esta frase porque é unha frase para quedarse. E para deporte Lugo. Moitas gracias. Ese aplauso para Manel Sánchez, un home que abriu barreiras no baloncesto, unha figura, un emblema de toda a cidade polo mundo adiante.
Bueno, agora sí, imos co último premio da noite, premio o deportista lucense do ano. Pero antes, tal e como decía Manel Sánchez, hai moita competencia, así que imos coñecer os nominados. Adrián Ben, a gran esperanza do mediofondo español, cansouse de bater marcas nun 2018 que nunca esquecerá. Adrián Ben forma parte xa da élite nacional, como demostrou no Campeonato de España Senior, no que, a piques de cumprir 20 anos, conseguiu a medalla de bronce nos 1500 metros, proba fetiche do atletismo español. Unha distancia que contou só cun representante no Campeonato de Europa de Berlín, precisamente Adrián Ben, que enviviu na capital alemá a súa primeira experiencia entre a élite mundial. Non será a última. Sergi Quintela. O ansiado regreso á Liga CB do Cafés Candelas Breogán tivo entre os seus protagonistas principais a un lucense, Sergi Quintela. 12 anos tardou o equipo lucense en regresar á élite do baloncesto español, 12 anos nos que por Lugo pasaron moitos xogadores, pero poucos que conectasen tan ben coa afección como fixo Sergi Quintela, que coa súa garra e acerto converteuse nunha das pezas clave dun Breogán que de novo camiña pola élite, onde, sen dúbida, hai un sitio reservado para Sergi. Xoel García. O piragüismo lucense segue sendo unha máquina de xerar talento. A lista de padeeiros dos que esta provincia se sente orgullosa crece co paso dos anos. O último en formar parte da mesma é o focense Xoel García Neira, que xa conta cunha medalla de peso no seu historial, a que conseguiu no Campeonato do Mundo Júnior, unha cita só para os elexidos. Campeón de España sub-17, todo apunta que co paso dos anos este mozo mariñán seguirá dando motivos para que Lugo presuma por todo o mundo dos seus piragüistas. Jorge Prado. Para calquera deportista, conseguir un título mundial suporía a meta final, a recompensa a moitos anos de traballo. Pero no caso de Jorge Prado, só é o principio dunha carreira predestinada a converterse en lenda. Con 17 anos, e desde os 3 subido nunha moto, é xa o mellor piloto de motocross na historia de España, onde só el pode presumir de ser campeón do mundo de MX2. Conseguiuno tras unha espectacular tempada na que saiu vencedor dun rifado duelo co letón Paul Jonas. Prado é xa un orgullo para Lugo e o seu deporte. Saleta Fernández. A monfortina Saleta Fernández é, ni máis ni menos, a sucesora da única atleta española cun ouro olímpico no seu palmarés, Ruth Beitia, que nos xogos de Río de Janeiro conseguiu a recompensa a toda unha vida dedicada ao atletismo. A saltadora de altura cántabra compartiu adestramentos antes da súa retirada con Saleta Fernández, a que sinalou como a súa sucesora. E a monfortina respondeu a semellante honor proclamándose aos seus 21 anos campioa de España absoluta en pista cuberta, aguinda a unha gran tempada. Cristian Toro. Instalouse entre a élite mundial coa súa medalla de ouro nos Xogos Olímpicos de Río 2016, formando unha inesquecible parella con Saúl Cravioto, e desde entón non se baixou do podio. Europeos, mundiais, non hai un gran torneo no que Cristian Toro non se colgue polo menos unha medalla. O lucense ten entre cella e cella os Xogos Olímpicos de Tokio 2020, nos que aspira a conseguir unha nova medalla na modalidade K4-500, pero polo camiño seguirán chegando triunfos, o normal para un dos mellores piragüistas do mundo. Diego Villares. O Racing Villalbés vén de asinar a mellor tempada da súa historia, na que quedou a un paso da Segunda División B, despois de superar unha eliminatoria nas eliminatorias de ascenso. De entre todos os futbolistas do plantel chairego que renderon a gran nivel, destacou un rapaz da casa, un canteirán, Diego Villares, un fino e talentoso xogador a que a Terceira División parece quedarlle pequena. O seu bo facer chamou a atención do filial do Deportivo, onde continúa coa súa progresión e onde ten a élite un pouco máis preto. Bueno, xa viron, sobresaínte o palmarés dos candidatos. Aí hai campeóns olímpicos, campeóns de España, campeóns do mundo, xogadores de élite, revelacións. 13.000 votos dos lectores do Grupo El Progreso para coñecer o Premio Deportista do Ano, que nesta 14ª edición é prolucense Jorge Prado, recente campeón mundial de motocross con só 17 anos, un adiantado ao seu tempo, un caso excepcional no deporte español.
Hola, soy Jorge Prado, campeón del mundo de MX2 y quiero dar las gracias a todos los lectores del Progreso por votarme como mejor deportista de lucense del año. Y bueno, no puedo estar ahí hoy con vosotros ya que tengo competición, pero que sepáis que llevo a Lugo en mi corazón. Un saludo. Jorge no pudo acompañarnos esta noche, creo que está en los Estados Unidos participando en un trial con la selección española, pero no sé un lugar, va a recoger el premio o seu abó. Así que damos un aplauso o seu abó, Ignacio. Entrega o premio, dona Blanca de Cora, recollo o premio, o avó de Jorge Prado, Ignacio. Un aplauso fuerte, por favor. Y puede baixar, don Ignacio, muchas gracias. Voy a ceder la palabra a Xunta Presidencia del Progreso, doña Blanca de Cora. Boas noites a todos, autoridades, deportistas, patrocinadores, amigos. Grazas pola resposta que dan a esta convocatoria dos premios El Progreso ao Deporte Lucense, tanto na participación nas votacións como na asistencia a este acto. Nun ano especial no que El Progreso celebra 110 anos informando do que acontece na provincia de Lugo. Grazas por descontado ás empresas e institucións que coa súa colaboración fan posible esta celebración, que chega xa á súa 14ª edición. Hai un triple obxectivo nestes premios ao deporte lucense, e estas tres motivacións teñen o mesmo nivel de interese. Unha, recoñecer pola decisión democrática dos votos dos lectores e progreso ao deportista do ano, nunha figura individual ou colectiva. Dúas, recoñecer, estimular e poñer como exemplo ante a sociedade lucense o traballo de todo un ano do deporte base, do deporte profesional e dos deportes menos coñecidos ou difundidos polos medios de comunicación, máis minoritarios, se se quere dicir así. E tres, traer ao presente, lembrar, facer visible unha figura do deporte lucense na historia. É un xeito de afirmar que somos unha sociedade que recoñece aos seus, que ten historia e trayectorias para expoñer diante dos máis novos, para que sigan o seu exemplo. Noutras ocasións, teñome referido á bondade do fomento do deporte como unha vía para mellorar a calidade de vida, como un instrumento en moitas modalidades de socialización, en idades nas que é importante fomentar a participación, o traballo e o sentimento de equipo. E tamén, como non, como unha práctica san para a saúde física e psíquica, para a capacidade tan necesaria de emprender, de superarse e de non ceder, non frustrarse ante a derrota. Hai que volver a empezar para gañar. Penso que todo isto se cumpre nesta 14ª edición. Premiamos a Jorge Prado, todo un campeón do mundo. Celebramos e alegrámonos fondamente do seu éxito. É un orgullo para todos os lucenses. Alimenta a autoestima colectiva. Vemos que él se sinte de Lugo, que quere a esta cidade, aos lucenses, que somos a súa xente. Noraboa, por tanto, a Jorge Prado, desde El Progreso e cos lectores del Progreso, que é o mesmo que dicir Lugo. Premiamos e recordamos a todo un referente, un mito do baloncesto lucense, Manel Sánchez. Él e outros como él fixeron e fan que o baloncesto sexa a gran paixón colectiva dos aficionados lucenses ao deporte. Fixeron e fan que o baloncesto lucense acade os máximos niveis nacionais. É un bo sinal que a sociedade, por medio deste premio que canaliza El Progreso, exprese o seu recoñecimento a unha figura así. Para ter futuro hai que ter memoria. E hai que ser xenerosos con que les fixeron posible o presente. Un presente
de éxito no deporte lucense, como o que simboliza Jorge Prado, ou o que representan o CD Lugo, o Breogán, o Ensino, o Fútbol Sala Femenino Masculino de Burela, o MB de Voleibol. Grazas a todos, a seguir xogando, a seguir levantándose cando todo pareza que está perdido, ata o triunfo, e sentir todos orgullo, alegría do éxito dos nosos deportistas e dos nosos equipos. Moitas grazas. Moitas gracias, Blanca, por esas verbas. Parabéns a Jorge Prado, no nome do seu avó. Moitas gracias a todos vostedes por estar esta noite con nós. Parabéns a todos os premiados. E permítanme rematar cunha frase do célebre Nelson Mandela. O deporte ten o poder de transformar o mundo. Ten o poder de inspirar, de unir a xente como moi poucas ousas. Ten máis capacidade que os gobernos para derivar barreiras raciais e para solucionar problemas. Aposten polo deporte, un valor seguro, por saúde e polos seus. Grazas pola súa presenza e moi boas noites.